porque tiñamos un mandato moi importante, un mandato moi forte de transformación radical do modelo de funcionamento da Deputación. E o certo é que eu creo que lle demos unha volta a todo. Creo que nestes momentos, con toda a humildade, mais con todo orgullo, creo que lle demos unha volta e unha transformación consolidando proxectos, maneiras, procedementos, dotando de ferramentas a Deputación para ser ese espazo onde houvese esa garantida, esa autonomía dos concellos, a través do plan único. Aquí que primeiro levei eu a área de plans, logo me referirei a iso, pero nestes momentos e ademais durante moito tempo, e foi onde saiu o plan único, foi Xosé Regueira aquí presente, portavoz do grupo do BNG, e realmente esa idea do plan único foi un esforzo, un traballo moi grande que fixo posible que houvese esa capacidade de decir son os concellos os que teñen que decidir en que gastan os seus recursos, e nós o que facemos é dotalos dese financiamento necesario para que digan que queren facer, en que o queren investir e como, e poñémonos, fixados que nese salto de pasar de 24,5 millóns de euros do que era o POS a este plan único de 100 millóns. Pero nós xa iniciáramos, o digo, nun primeiro momento, cando eu levei a área de plans, a área de cooperación cos concellos, nós xa iniciáramos ese proceso, porque cando eu cheguei, o que nos encontramos tamén era cunha cantidade de remanentes que o que estaba previsto era distribuirnos en nominativas, que era o máis habitual que se viña facendo nos últimos anos, na etapa do Partido Popular, que era dedicar eses remanentes a subvencións nominativas que se daban de maneira discrecional a quen se considerase. E nós o que decidimos naqueles momentos, antes de crear o plan único, foi tamén facer un plan, fixemos o plan de acción social, ese plan que tiña como idea en que investimos 33 millóns de euros, nada máis chegar, pero que tiña como idea que as accións que se pudesen desenvolver no territorio tivesen que ter un pouso social, tivesen que ter un valor engadido, un valor acrecentado. Por tanto, a nosa liña xa estaba clara, sin facer o deseño do plan único, era eliminar, reducir ao mínimo o que era a política de subvencións nominativas e ir a criterios que fosen plans. E ese foi, xa digo, neste caso, o primeiro cometido que eu levei directamente.